retablos e diálogos para esta exposición, porque boto man de dúas das facetas que ao longo de moitos anos fun realizando. Que retablos? Porque inspírome ou baseome nos retablos barrocos ou renacentistas da arquitectura religiosa galega en concreto, entón decido con esa forma dignificar os elementos máis sinxelos da cultura material. A castaña, a uva, o pan, o millo. Hai dous retablos novos, un dedicado a Ourense, eu son de Ourense, as cousas que son a catedral, en donde collo nunha foto os profetas, pero despois coloco as burgas e coloco os tres elementos da canción, non, tamén a ponte. E debaixo, pois, uns grafitis, que, bueno, que teñen que ver co submundo, por un lado, pero tamén coa modernidade. Dese xeito, pois, conforme unha idea de Ourense, mellor ou peor, pero que é a miña. Outra banda, como Xavier Limia é un gran amigo, púxose a miña disposición para reformar o retablo do pan. Isto fixose en Cea, pois no forno de María José. Foron tan amables que refixen por completo o retablo e adico entón casi en exclusiva ao pan de Cea. Depois diálogos son retratos de artistas galegos todos que ao remate foron amigos, porque relacioneime con eles facéndolles a obra e desde esa relación saliron estes retratos. E despois o que fixen foi, neste caso, asimilar, poñelos de dous en dous dialogando. Tamén nese conxunto aparece un trompo e un baile ao redor que ten que ver co galanteo e que enlazaría co que temos arriba na exposición, que son tamén diálogos despidos. As influencias que podería nomear, non? Con Massimino Queizán, o seu grupo, en donde el mostrouse, puxose el como modelo, e conseguiume unha chea de modelos cos que pude traballar tranquilamente facendo espidos. Con tantos artistas e con tanta obra, é indudable que ten unha influencia en min, non? Pero eu creo que a influencia é máis ética que formal. O entusiasmo que che provoca facer a obra foi casi o que me legou, como legou a toda esta xente ca que convivín, traballei e convivín. Con Pieito Losada, co que expuxen, gracias a él, no outono fotográfico, alá polo ano 87 ou 88, xa, despois volvín a expoñer no 2002-2003, nun outono fotográfico que afortunadamente continúa e que ascríbese isto tamén de algún xeito nel, non? Continúa porque haxa subvención, porque haxa entusiastas, senón porque a fotografía seguiría tendo unha función social, unha función ética e unha función cultural. A fotografía ten esa función de facernos meditar sobre ese tempo que foi capaz de parar. Entón, parou o tempo e alguén fixo a observación de ese tempo parado. Eso parece que nos sigue interesando.
a min polo menos sigue me interesando plasmalo, poñelo e xogar estéticamente con ele.